Amigas e amigos, todas e todos, benvidas e benvidos a este espazo de emocións. Hoxe e mañá, con ánimos, exercemos os nosos dereitos a ser alegres e así, teatralizando, van as nosas vitalidades, sentimentos, naturalidades e tantas simpatías. Vela aí hoxe e mañá as vosas aventuras queridas, desexadas, feitas maravillosas creacións no teatro. E todas elas para nos entender, para nos coñecer e recoñecer. Vela aí o voso agasallo que vos agradecemos neste outono. O teatro, sí, o teatro. Ese facer para dicir, ese teatro voso e xa noso, instalado nas zonas guapas e nobres da fantasía e das alegrías. Vela aí o teatro, a toda marcha, contra ventos, dificultades, con ánimos e desánimos, que se pon e coloca en diálogos e conversas a corpo total con este público que queredes e respetades, si, tamén, sempre, en calquera lugar. Pero hoxe en especial, aquí na Estrada, neste teatro principal, na memoria do mestre maior teatreiro, vocacional estradense e grande de Galiza, don Olimpio Arca Caldas, e así tamén, polo teatro, poñemos en presente para todas e todos os 100.000 mellores sabores da nosa lingua galega, chea de perfumes contagiosos de liberdade das nosas palabras. E en todo, velaí a axuda enorme e xenerosas das vosas mestras, mestres, profesoras, profesores, pais, nais, mediadoras e mediadores. Vela aí a luz limpa os vosos talentos que vos colocan protagonistas destas xornadas, pois cada vez que subides a un escenario, subides ao voso pobo do galego, e iso dá-vos orgullo e excelencia, medrades na vosa lingua e na vosa cultura. Por iso, no amor e no respeto ao teatro, sodes necesarias e necesarios. Ben podedes presumir do que facedes, e por iso nós, orgullosas e orgullosos de vos, dámosvos 1000 veces, outras 1000 máis, as grazas por vir e traernos o voso teatro. Ben, o primeiro de todo, a xustificación, pero non feita polos maiores, senón feita pola xente do teatro, pola xente moza que nos arrodea e que está connosco hoxe. Hoxe, o manifesto deste ano faise desde... Costa traballo, porque estou afeito a dicir IES número 1, pero non é verdade. Desde o IES Avelina Valladares. As súas autoras son Fátima e Nora. Elas teñen a palabra. Ola, somos Nora e Fátima e hoxe imos vos a contar un pequeno manifesto sobre o que é o teatro para nós. Exacto. Así que imos comezar. O teatro é un mundo máxico onde todo é posible. Se és unha rapaza tímida, desas que prefire quedar na casa lendo ou debuxando, apúntate ao teatro. Porque o teatro cambia algo dentro de nós, algo que tal vez
nin siquera sabes que levas dentro. Cando sobes ao escenario, é como se deixases de ser ti para converterte noutra persoa. É incrible como as palabras dun guión poden volverte ousada, arriscada, destemida ou inocente e cándida, ou rabiosa e fera, pero, en calquera caso, alguén distinta a como és ti na realidade. A primeira vez que pises un escenario, as túas mans tremerán, o teu corazón irá a 1000 por hora, pero non importa. Logo algo pasará. Ves as caras da xente, sentes a forza das luces e das palabras e esqueces todo o medo. Só quererás seguir contando, falando, compartindo, porque o teatro saca esa voz que tiñas agochada, esperando unha oportunidade para sair. Outro aspecto maravilloso do teatro é que traballamos todos xuntos. Non importa se és protagonista, se controlas as luces ou a música, ou só tes unha pequena frase. Cada persoa é importante e fai que a maxia funcione. Ademais, o teatro é como un refuxio de liberdade, de emocións, de soños e de experiencias únicas que cambiará a túa mirada fronte ao mundo. Sentirás cada vez que actúas que salta unha faísca, un brillo no teu interior. Tal vez nunca chegues a ser actriz, pero o teatro quedará para sempre contigo, porque descubrindo historias para os demais, estarás descubríndote a ti mesmo. Moitas grazas. Son moitos anos de tradición, son ano a ano representando, creando, facendo teatro. Son moitos anos. E agora postos na modernidade, postos no presente, con todos vos, o CEIB do Foxo.